E xa volvo a andar por aquí unha semana máis. Ola, benvidas e benvidos ao Instagal desta semana, no que falaremos da palabra charamusca. Portástesvos moi ben esta semana tamén e recibimos moitos termos, pero ademais estou especialmente contenta porque temos termos que están como moi acotados en zonas xeográficas, e iso a min gustame moito. Por non perder a organización habitual, imos comezar polos termos máis populares, que, por certo, a min esta semana sorprenderonme bastante. Ademais de ser o termo máis común entre os nosos usuarios, é tamén un dos termos que recibimos que máis cousiñas ten que contar. Moxena. Moxena e o seu resto de variantes que recibimos das que imos falar máis adiante, supoñemos que é unha variante dunha palabra de orixe prerromana. E teñen o mesmo significado en castelán, morcella. E tamén no portugués de Tras os Montes, mochena. Precisamente moxena, esa variante non foi a que máis veces recibimos, senón que foi muxica. Tamén recibimos muxana e muxena, todas da mesma zona máis ou menos, que ven sendo o sur de Ourense. A segunda do podio é a que utilizábamos de exemplo, charamusca. E con esta sí que houve unha festa de variedades que foi unha maravilla. Pero primeiro imos falar da súa definición. Partícula incandescente que se desprende dun corpo en combustión. E nós buscábamos palabras que se referiran precisamente a esta definición, é dicir, sinónimos de charamusca, aínda que recibimos moitas cousas. Pero a charamusca tamén pode ser leña miúda, leña que arde moi rápido ou partícula de neve, folerpa. E con estes outros significados creo que imos comprender mellor por que recibimos outros termos dos que falaremos máis adiante. Porque, por exemplo, recibimos o termo folerpa, outros termos que se refiren a partículas no aire. E agora toca falar da festa de variedades que nos deu charamusca. A palabra en si que utilizábamos de exemplo, charamusca, chegou sempre de concellos da provincia da Coruña. Recibimos tamén chamusca, charameta, charamela, que foi a máis popular de todo este grupo, charamona, charamuiña e charamuna, que chegaron sempre das comarcas de Ordes e de Bergantiños, charamuza e chareta chegou sempre das comarcas de Ortegal e de Ferrol. Así que aquí houbo chicha xeográfica dabondo. Outra das máis populares, faísca. Anda que non falamos nin nada deste termo cando falamos do arume. É unha variante, faiusca. E imos xa cos castelanismos. Non enviastes ningún. Pero, desta vez, si recibimos termos do portugués. Caruma chegounos desde Muros e propiamente é a folla do piñeiro ou o conxunto de follas secas para facelo lume. E aquí vemos o vínculo con ese segundo significado de charamusca e tamén con co que falábamos antes de faísca. E desde o mesmísimo Portugal chegounos tamén faulla, que é precisamente partícula incandescente que solta o lume. Tal cal, sinónimo de charamusca. En galego hai unha palabra que debe estar relacionada, que é faula. Un significado bastante próximo. E ven sendo o pó que se produce ao moer a fariña. Todo relacionado con partículas que andan no aire, máis ou menos. E xa que falamos do portugués, temos un termo que nos enviastes que ten unha curiosidade, que é faragalla. O termo así tal cal non consta, pero supoñemos que estará relacionado con outras palabras galegas como faragato, que ven sendo migalla, cousa pequena, ou na zona do galego e o naviego de Asturias que o utilizan para referirse ao trapo ou ao farrapo, termos dos que xa falamos no Instagal, Ademais, falando disto, debemos ter en conta que tanto no galego como no portugués o farrapo tamén se refire á folerpa de neve, e volvemos outra vez falar deste termo. Tamén ten o significado de cousa miúda que se suspende no aire e, polo tanto, xustifícase 100% a palabra para este significado que nos propoñamos. Imos con outras palabras que recibimos. Hai unhas cantas que as podemos catalogar como palabras que se relacionan co lume, por así dicilo. Mandastesnos ascua e cinza, que ningunha das dúas son exactamente a charamusca. Mandastesnos borrala, que non consta co significado de charamusca, pero que pode estar relacionado con borra. Tamén fogueira, lavareda, lareira, que ningunha delas consta co significado exacto de charamusca. E tamén garamuga e isca, que de feito isca recibímoslo tamén cando preguntamos polo arume, e que o podemos vincular tamén con eses outros significados de charamusca, de leña miúda, leña que arde moi rápido ou de partícula de neve, folerpa. Chegarnos tamén dous termos que non constan como tal con este significado, pero que non significa que estean mal, que son chavisca e chirimita. E tamén buxaina, que para nós que nos saibamos é só un trompo. E hoxe, como podíades supoñer, non hai expresións, porque é unha palabra como moi acotada, non? Pero rematamos co termo que nos queda por comentar de todos os que nos enviastes e que, sinceramente, eu pensei que ia ser o máis popular. Pero non foi así. Chispa! E con toda esta aplicación de termos relacionados co lume, con partículas suspendidas no aire e ata con neve, rematamos o Instagal desta semana. Moitas grazas por contestar, moitas grazas por vernos e ata a semana que ven. Chao!